Mixto do Bloque Nacionalista e do PSDG-PSOE o voto favorable a esta iniciativa, ¿no? Efectivamente, señalaba a señora Iglesias que cumplimos a ratio segundo os criterios do Consello Xeral, pues por suposto, como vai recollido na propia iniciativa, e en segundo lugar, claro que ese dato da percepción non negativa da Administración de Xustiza, non terrible no que atinxe, neste caso, a, seguramente, dixen nunha área sensible. Hai varias áreas sensibles, seguramente os temas de familia, os temas sociais e os temas seguramente que de violencia de xénero, pero estamos, insisto, na realidade do que viven todos os días os traballadores e traballadoras deste país. Eu, cando defendín esta iniciativa, hai pouco tempo, dixen que a miña nai morreu hai 3 anos e no xulgado que falaba a señora Vilán, no xulgado de Compostela, pois escasos meses, hai escasos meses, e un caso real, pero non é o meu caso, son a milleiros, chegounos a citación para unha reclamación 3 anos despois. En fin, isto é a realidade, decir, isto é unha xustiza xusta, non é. É unha indecencia, se me permiten. E, insisto, as axendas no xulgado de Coruña do Social están pechadas dende setembro, de hai un ano, o que nos coloca, imagínense, nun adiamento de resolución de pleitos en materias sensibles, falamos do salario, dos salarios dos traballadores e traballadoras, pois nunhas condicións infames en termos políticos. Non imos admitir a enmenda que formula o señor Moreiras. Eu creo que o señor está nunha posición difícil, porque el sabe que os datos son reais, coñeceo perfectamente e ven do mundo do dereito como a min. E imos ver. Se vostedes queren votar, teñen a oportunidade de facelo, porque dixen na miña intervención que esta iniciativa presentámola en distintas ocasións, que na memoria do Tribunal Superior, unha parte, unha peza sustancial da Comisión Mixta, está recollido, e o Partido Popular leva gobernando 7 anos, 7 anos, e non fixo nada. Por tanto, eu creo que vostedes, se, como dixemos, teñen esa demanda tan profunda de garantirnos a creación de órganos judiciais na materia do social, teñen a oportunidade de facelo, mandarle unha mensaxe aos profesionais e, o máis importante, non só aos profesionais, senón a cidadanía deste país, os traballadores e as traballadoras. Por tanto, esperamos que voten favorablemente. En segundo lugar, nos están falando, están misturando, señor Moreira, é dicir, vostede sabe como a mí que non se crearon eses órganos judiciais, crearonse prazas que tamén foron traídas aquí, a esta comisión, non órganos judiciais completos. Falamos de outra cousa, pero vostede sabe que, remato, que hai pouco tempo, mesmo esta voceira trouxo a unha iniciativa para cubrir as sustitucións de persoal, como reclama tamén a memoria, por enfermidade común e demais, e nin eso. Por tanto, efectivamente, non podemos apoyalo. E efectivamente, e non misturemos os reforzos co que aquí pedimos, que son creación de órganos. Elevan 7 anos, señor Moreira, 7 anos. As memorias son sempre as mesmas, a comisión mixta é sempre a mesma, e a situación sigue como sinalamos na nosa iniciativa. Por tanto, eu sí que, por pôr un exemplo, non falaba de arbitrariedade a señora Paz, que está agora a compañera Dan, e remato, señor presidente. Claro, a cuestión dos reforzos é tan arbitrario como tamén lembremos as iniciativas que trouxe esta voceira, por exemplo, cando se retirou o reforzo a xuiza Pilar de Lara nas causas que está investigando. Esta é a realidade. Esta é a realidade. Por tanto, non queremos reforzos. Queremos órganos xudiciais. Queremos decencia e queremos que os traballadores e traballadoras teñan, dende logo, algún dereito neste país. Nada máis e grazas polos votos favorables.